O PP de Boiro amósase moi crítico co goberno municipal por destinar a totalidade do post da Deputación a gasto corrente. Segundo o seu voceiro, é unha mostra máis do mal estado financeiro do Concello dende que goberna o Partido Socialista. O equipo de Martiño, o goberno de Martiño, ten a honra de ser o primer equipo de goberno que dedica o 100% do post a gasto corriente. Uns días antes, o señor Teniente Alcalde, conselleiro de Obras, decía que se non era polo post non podían facer obras. Decía el todo fachendoso na prensa escrita, e todos esperábamos o post a ver que nos traía. Pois o que nos trae o post é gasto corriente. Dice, ven a amosar este post o desmadre que hai nas contas que vimos denunciando desde que tomou posesión este equipo de goberno. Os populares critican tamén a obra proposta no post adicional para a construción dunha edar en Cures, ademais das molestias que din ocasionará aos veciños, así como unha obriga de expropiar terreos, denuncian que o proxecto non poderá executarse con cargo a este plan, posto que precisa dunha serie de informes sectoriais que impediría a súa tramitación en tempo e forma. É unha edar que vai a dar olores, que vai generar unha ciénaga, e, sobre todo, o máis importante, é necesario que se expropien máis de 4 veciños para poder instalala. Esos veciños a día de hoxe non teñen notificación. O señor alcalde afirma un decreto onde dice, se aporta na documentación del POS, que se inicie la expropiación de los terrenos para colocar la edar. Lo que máis nos sorprende de todo es de esa obra es el engaño que se trae a los vecinos, ¿no? Es decir, o compañeiro de corporación de Boiro Novo lle pregunta ao señor portavoz, o teniente alcalde, si vai volver a isto a pleno. Al principio lle di que sí, despois lle di que non, para maio xa veremos. Mire, para maio esta obra é moi complicado que esta mesma obra sea. Necesita permisos de patrimonio, permisos de industria, permisos de medio rural. Está colocada, creemos nosotros, por el parcelario más o menos que tenemos, en cauce de Policía de Aguas, o cual é moi complicado que teña todos esos permisos e que en maio se lle dé o visto bueno. Acusan tamén os socialistas de dobre vara de medir, posto que mentres que en concellos limítrofes como Rianxo critican que se destine gran parte do post a gasto corrente, en Boiro fan todo o contrario.